señoras e señores, son as 6:15 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos aquí, no Voltas co Prato. E que tedes que facer? Xa o sabedes, seguirnos. En donde? En @voltascoprato, porque aí nas nosas redes sociais están penduradas todas e cada unha das receitas que facemos no programa. Sí, as receitas que nos enviades vos, porque os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Vamos. Ai. Ah. Para. No, traes. Fuche a casa da sogra. Trae. No, ¿sabes qué es esto? ¿Sabes qué es esto? O humus de aceituna de Fran Cañota. ¡Aplausos! Saltou a noticia. ¿Qué? Sí que cociñas, O aplauso foi un pouco cutre, pero bueno. Teño visto potitos máis bonitos. Mira como recenda, mire. Bueno, Como que bueno? Que cara lle puxo unha cara malísima. Mira, non pasa nada. realmente, saliva. No. iba a decir, arrecende moito anchoa. Porque leva anchoa, porque leva aceituna rechea de anchoa. Entón non leva anchoa, leva Mira. aceituna e rechea de anchoa. Eu dixen que iba a traer un humus de aceituna e trouxe uno. Bueno, Feito por min, ademais, Sí, pero- Sin axuda. Está por ver. A mí Sin parece un axuda. potito aberto e volcado. Xa está, non hai que me nega a chapa do Voltas co Prato, xa conseguín. Ímolo probar agora, vale? Durante o vídeo de presentación. A ver como vai a vámolo chapa. probar. A ver como vai a E chapa. despois decides que tal está, vale? Estupendo. Señoras, señores, imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Fina de Cambre. Eu son Fina, vivo aquí en Cambre. E hoxe vou vos explicar como fago eu as torradas de Semana Santa. Eu uso unha barra de pan do día anterior e nada de usar ese pan brioche que se usa ahora que está tanto de moda, nada. E hai que aforrar, hai que facer como facían as nosas nais e as nosas avós. A ver, o primeiro que fago é cortar a barra en rodajas. Despois, unha vez que teño cortada, vou poñendo xa a ferver 1 litro de leite e aí engádolle a pela do limón, a pela da laranxa, a ramiña de canela e deixo ferver. Unha vez que ferve, colo todo iso. Bato 5 ou 6 ovos e preparo unha sartén con aceite ben quente e unha vez que están fritas, pásoas por un prato que leva azúcar e canela en pó, que quedan boísimas. Non queres máis, o? No, E a ver, que tal? está rico, é raro, é diferente. É unha experiencia. Como que é unha experiencia? Está maravilloso. Sí. Sí, está, mira, solo Está ben a para chapa xa tomar te, solo por intentarlo. en pequenos bocados, diría eu. Como que en pequenos? O outro día... En petit comité No, tamén. outro día sabedes que preparei un e olvidei na casa e comino inteiro, O sea, gústame moito. Leva cítrico, leva lima, leva limón. Leva... Bueno, pois a non sei que invitada máis. trae unha torrada. Bueno, a convidada hoxe traía torradas, non? De Torradas, Semana sí. Santa. Non trae humus, pero trae torradas de Semana Santa. Vedes todo este maravilloso pan, temos tamén bolos de leite, brioche, non sei que ides facer vos. Pois mira, ela di que nada de brioche. Claro, ela di que pan da casa normal, Claro, que pan pasa co receso brioche? para Que aproveitar, o brioche é carocho. Eu tampouco son de facer brioche, pero xa que está aquí eu vou usar. Eu vou usar. Xuli vai usar o brioche. Estupendo. Sí, Perfecto. porque me gusta moito e non hai todos os días. Ela dixo que había que aproveitar o pan, que non quería estas historias, para ti... Claro. No, que sí, que eu tamén son de aproveitar o pan, pero que na casa non teño brioche. Claro. Entón aquí, xa que vai, eu utilizo. E como gastamos os cartos en ti, diste, bueno... Claro, Xa pois... está. Queres un pouco de humus co brioche? No, eso vou levar despois, le vou a probar á muller, a ver o que di. Bueno, vai facer torradas con brioche. Xulio e Estefanía Colmeiro. Pois eu vou un pouco na mesma liña. Ui, Eu non vou usar o brioche, pero vou usar o pan de leite, que xa que está aberto. bueno, que me estás contando? Sí, a ver, estas recetas normalmente son eso, de aproveitamento, pero claro, hoxe vamos a aproveitar que xa está aquí. Unha torradiña Vale. de pan de leite. Vale. E xa ves que son así Sabes moi que me flipa cuquiños. o pan de leite? Flípame. Sí. Buah, Bueno, me encanta. Esto tamén che flipa. Tamén me flipa o meu humus. Pois xa verás que receita che vou facer eu co pan de leite. Pero bueno, dicíndome que che gusta o teu humus, pois non sei, a ver. Mira, vamos cociñar no Voltas co Prato torradas de Semana Santa. O van a intentar, non lle van facer caso a Fina de Cambre, pero, bueno, eles son así. Cociñamos hoxe con Estefanía Colmeiro. Veña, vamos alá. Isto vou no deixar por aquí, vale, vouche deixar como se fora un altar. Vale, no, bueno, Bueno, ben, loxe. Bueno, ben, loxe, que a mí xa me chegou por hoxe. Ai, Dios mío, ainda por riba, ainda por No, riba. a ver, que satura eu valoro o paladar, moito, O esforzo, eu valoro non? moito os teus esforzos, Sí, sí, xa. por suposto. Mira, eu vou facer unha torrada de pan de leite con crema de café. Entón vou empezar a facer o que é a crema de café. Ah, gústame, vale, veña. O sea, Sí. comezas polo acompañamento. Polo acompañamento. Vale, guai.
Unha cremiña de café. Vai facer Estefanía Colmeiro. Para esta crema de café vou usar 200 mililitros de leite e café, un café expreso, Vale. que si nos interesa podémoslo facer descafeinado, Canto así levas sería para aí de todos os café, máis ou públicos. menos? 150 ou así? En este caso, sí, bueno, o caciño é de 150, pero voulle botar uns 50 mililitros. Ah, vale, 50. Vale, Sí. levabas de leite canto? 200. 200 de leite, 50 de café. Para esa crema Sí. de café que vai ser o acompañamento da torrada de Estefanía Colmeiro. E para que quede máis cremosiña esta crema, vamos a engadir manteiga. Moi ben. E xa verás, así vai quedar moito máis cremosiña. Perfecto. Todo isto agora mesmo ten que cer. Que ferver, que encerse e ferver un pouquiño. Bueno, parece moi fácil, non? Así de... Moi sinxela. Por outra parte, vamos a mesturar xema de ovo Ajá. con azucre e maicena. 2 xemas de ovo para esta receta de 200 mililitros de leite. Vale, De azúcar vamos a usar 50 gramos moi ben. e de maicena 30 gramos. E entón agora... 2 xemas, 50 de azucre e 30 de maicena. Vale, perfecto. Efectivamente. Vale. E agora mesturamos todos os ingredientes aquí. Isto para... É como unha especie de crema pasteleira. E mezclamos aquí o que ven sendo a xema coa maicena, que despois, cando botemos o líquido, vai quedar todo ben mesturadiño para evitar que se formen... Grumos. Os gromos, sí. Unha cousa, nunca che preguntei se che gusta cociñar reposteiría ou sobremesas. A ver, non é o meu forte, a verdade. Non é o que máis me apaixone, pero bueno, hai que darlle un pouco a todo. Como a Xulio, entón, estades aí os dous a Perdona? par. A Xulio dáxelle moi ben. Xulio. Eu son un experto. E a reposteiría non é o teu. Mira como fago co chocolate. Non é o teu. Mira. Ti eres máis de bocadillos, sándwiches. Sí. E ti eres como a min co hummus. Sí. ¿No? Sí, pero eu son un paso máis na evolución. Vale, Eso. un paso máis na evolución. Bueno, entón, tes que mesturar iso que tiñas por aí, por outro lado tes a crema de café facéndose e agora tes leite no caz. Para que? Isto vai a ser para infusionar, para despois mollar o que é a torrada. Vamos vale. a facer unha mestura de leite con nata. Perfecto. Neste caso tamén 200 mililitros de leite por 200 mililitros de nata. O sea, igual, non? Igual. Igual un que o outro. Efectivamente. Perfecto. E para a infusión vou usar laranxa e vainilla. Vale. A laranxa, a corteza. Ca corteza de laranxa, así, como fai normalmente Merche. Vale, Vale, perfecto. O sea, ti con clásicos aromatizas, non? Efectivamente, cos clásicos... Efectivamente. Que os clásicos con nunca, laranxa e con vainilla. Moi nunca ben. fallan. Lembrar, cando usemos a corteza de laranxa, non botarlle nunca esta parte branca blanca, esa. porque isto o que lle dá nas infusións é amargor. Ves como sei xa? Ves como sei? Moito aprendes neste É que, programa. de verdad, mira, vou te deixar traballando, vou cañotas. marchar con Xulio Mato a ver que nos conte el. Veña, vamos alá. Hola, Pois, Xulio. Ti aromatizas de xeito clásico ou eres máis moderno? Moito debes aprender, pero pouco che lo sei. Mira, Sí, miro. eu vou nas facer diferentes. Eu teño aquí xa a miña infusión, vale? Que? Nada, quero saber con que aromatizas. Joder, así, de cerca... De cerca tú máis... é guapo, eh? Tú máis novo, verdad? A ver, Bueno, veña. mira. Sí, vámonos poñer con nós, que despois é que el máis é o... Eu só teño nata, Mira, vale? Pois xa este vermello, eh? Home, claro. E se xa chegas máis, poño morado. Bueno, cacao en polvo e nata. Correcto. Un poquinho de azúcar e un poquinho de brandy. Vale. Vale. Ti acordaste cando ibas ás festas e non che deixaban ver alcohol e tomabas coñac con cacaolá? O lugumba? No, non me acordo disso. Bueno, pois isto é. Sí. É máis ou menos. A mí recordou unha Por hora. favor, porque chamas a xente da casa 664-483-419 o teléfono da Voltas co Prato. Queremos saber que tomabades nas festas. Vos tamén o queremos saber. E queremos saber que é o que cociñades vos por Semana Santa, que nos interesan moito as sobremesas, non? De Semana Santa, ademais, Sí. chegas de Semana Sí, Santa ademais e hai queremos moitas. sabelo. Hai moitas e moi distintas. claro. Dependendo tamén da zona de Galicia, temos moita variedade de postres de sobremesas de Semana Santa. Así que chamade ao Voltas co Prato 664-483-419 e recordade que repartimos cartos. Como é, Xulio? 50 euros primeiro e 50 máis tarde. Despois, aí está, moi ben. Vale. Bueno, Alo, brioche. unhas torradiñas así... Alo. Ese Fermosas, é vale. o brioche que dixo Fina que non quería. Sí, Vale. sí, pero bueno, eu vino ali e non me pude resistir. Vale, pois non te preocupes. Mira, é o momento de que veña a nosa convidada de hoxe. Que pase, por favor.
Fina de Cambre, un aplauso para ela. Hola, Fina, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Estoy encantada de estar aquí. Estás encantada de estar aquí? Home, a ver, acabo de sair de traballar. Bueno. Póñeme toda a mona aquí, ainda encima, dous cociñeros expertos. Aquí facéndome lambonadas. Te estás encantada, Home, como me gusta? Pero vouche baixar de É como uso. un mozo combativo. Vale, así sí, Fina, así sí. Vouche baixar o suflé. E non collo tío. Esa é moi boa, Que? Vouche baixar o suflé. Non é así. Sí, Non pues está sería moi así. ben, sí, sí, Bueno, sí. pois entonces, mira, non collo tío e di, no, eu en vez de utilizar pan rexeso tal, vou utilizar pan brioche, que dixaches ti que esas cousas, mellor non. No saques de contexto. No. Estou de acordo contigo en que hai que utilizar o pan achégate aquí. rexeso. Pero brioche nunca É vai. brioche. Brioche nunca vai. Bueno, Entón, porque é xa que- que estaba aí, aproveiteino. Bueno, aproveitou, no? Pero o mellor é Claro. que Xulio non ten claro. non ten falta de cartos na súa É que casa. ten cartos para enterrar, eu sempre o digo. Eu sempre o digo, non ten falta de cartos. Eu teño un duro, Fina. Sí, Teño un duro. sí, é, sí. Ainda falei hoxe co do banco e dou má risa. Sí. Mira, Bueno, a ver, que as eu túas o que torradas fixen van foi ser unha distintas, infusión non? con cacao, vale? Un poquinho de brandy, azúcar e nata. Entón, agora estou aquí, como cortei bastante grueso, vou ir movendo pouco a pouco para que vaya enchoupando. Mira, aquí xa o rompín, pero vou utilizar esta, que está máis bonita. Vale. A que está Entón, ben. vou deixar que vaya enchoupando pouco a pouco e despois vou caramelizar un pouquiño e vou facer unha guarnición con mandarina e con chocolate. Todo hai que dicilo, así Aí enchupado no chocolate. Estáme conquistando, Verdad? Sí, Un pouco. te gusta o chocolate? Porque son moi chocolateiro. Ai, como me alegro, Fina, como me alegro. Faste como a mí. Pero... Gustache tanto o chocolate como tan pouco brioche, non? Mais ou menos. Aí compensa unha cousa con Unha outra. Bueno, pero vamos a disfrazar. Vamos ver o de Fanny. Veña, vente por aquí, Fina. A ver. Vamos alá. Hola, boa Fanny. tarde, Ai, é Fina. verdad, claro, Hola, é que... que tal? Espera, é que Fanny, pa máis inri, dixo, eu tampouco vou utilizar pan rexeso, vou utilizar pan de leite. Benvida, Fina. Hola, que tal? Bueno, en vida, Gracias. é como que che din, bos días, serán pa ti. Ela dixo que aquí estaba moi ben. Sí. Bueno, Tá eu vou ben. usar pan de leite, porque xa que o tiñamos aquí no bodegón, Outra máis, ves? hai que aproveitalo. Outra máis. Ela está É de aproveitamento, efectivamente. Aí está. Eso é o que digo eu, Fina, eso é o que digo eu. Somos versos libres. Sí. Hola, Bueno, pero eu vou despois quen decida a acompañar- victoria vai ser ela. Veña, contalle. Eu vou acompañar a miña torrada cunha crema de café, que é a que estou facendo aquí. É moi parecida ao que é unha crema pastelera, recende- pero con café. Sabes a que me arrecende moito? A que? Os caramelos estes de... De tofe. Sí. Moito, verdad? Cheira así como tofe, non che cheira? Home, Iso é é boa que sabes señal, unha non? cousa, Que? que a mí tamén me gusta moito o café. Bueno, pois xa montamos. Temos unha combinación perfecta esta tarde. Xa montamos, Fina. Entonces aquí non sei que vai pasar. Eu tampouco. Vas ter que decidilo ti. ¿Ves? Bueno, eso hai que despois valorar, probar, Hai que valorar. a ver que pasa. Bueno, a ver, en que estás mollando ti o pan de leite? Bueno, pois eu fixen unha infusión de leite con nata e a infusión, bueno, pois infusionei con laranxa e con vainilla. E aquí estou Iso? mollando o que é o pan de leite. Parecida a miña, Ben, aí ben. Aí foi giadiña. Unha cousiña, fixenlle, bueno, pinchei un pouco o panecillo para que chupe. Si tedes moito tempo e o facedes con máis, pois, calma, Pódelo deixar, podelo non? deixar aquí Claro, isto é como un remollando. acelerador, non? Efectivamente. Un acelerador de chupar partículas. leite e o pan. Vale, perfecto. Pois, Fina, chegou un momento no que me tes que dicir, visto o visto, cal das dúas crees que che pode gustar máis, aínda que non leven pan rexeso. Así de entrada. Está difícil, Eu non sei que pensar. Bueno, Case diría a de Xulio. Bueno. A de Xulio, pero non sei, A ver. mini punto para Xulio polo momento. Tenche que pedir, Gracias, tenche que Fina. pedir, Fina, que vayas á zona de sufridores, que te sentes naquela cadeira e despois chámote, vale? Moi ben. Veña, un aplauso para Fina de Cambre, que está connosco. No voltas co prato aquí. Maravilla. Temos unha chamada, Xulio. Pois hai que, Temos unha habrá que chamada. collela. Habrá que collela. Habrá. E imos ben pretiño de aquí, porque sabes que Teresa é de Ordes. Hola, Teresa, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben, Oiche, tedes a vila petada de coches, Sí. sí, Hai coches, non hai onde aparcar. Imposible. Iba a decir, que non hai plazas. Non hai plazas para aparcar. Oiches, Teresa, a ti gustan as torradas ou non che gustan? a mí sí me encantan. Ves, tes pinta de que as cociñaches últimamente. No, últimamente no, está pasando
Para non engordar. Ah, que non as fai para non engordar. Entendinlle. Pero de vez en cando non engorda. Esta semana. Bueno, pero Teresa, non pasa nada, porque as comas un día Non pasa nada. non hai problema ningún, claro. A ver, quen pensas que vai gañar dos dous? Para a semana sigo contento. Vale. Quen crees que vai gañar dos dous? Para min gustame máis o de Xulio. Ves? Outro mini punto, Julio. Vale, A pues ver. nada. Teresa, mandamosche un bico grande e vente por aquí cando queires que podes vir dando un paseo. Xa, é que Claro, vale. xa fun varias veces. Ah, xa viñas varias veces. Pois volve, Teresa. Manitas de cerdo. Pois volve cando queiras, Teresa, un bico grande. Gracias. Chao. Adiós. Chao, Teresa. Veña. Chao. Deixamos aquí a Xulio mollando torrada e deixamos tamén mollando torrada a Estefanía Colmeiro. Vamos a contar a Galicia 4 cousiñas porque coa chegada da Semana Santa os amantes da reposteiría estamos de noraboa. Agora son moi populares os ovos de Pascua, grandes ou pequenos, ou pequerrechos. Hai para todos os gustos, pero de toda a vida se cociñaron torradas, chulas, leite frito ou rosquillas. Doces deliciosos que facían máis levadíos os días de vixilia, que non eran poucos. O máis interesante desta reposteiría é que é moi sinxela e ata os máis torpes cociñeiros podemos intentar facer algunha destas lambetadas na casa. Animádevos e xa nos contaredes. Iso sí, hai unha excepción. A rosca de Pascua, roscón, mona ou pan quemao, en calqueira das súas versións non é para novatos, porque require tempo na cociña, algo de mancos amasados e varios lévedos. En fin, para non pasar a Pascua sufrindo a rosca, mellor pedirlle ao padriño ou á madriña, xa sabedes. E se non, mirades as receitas en @voltascoprato que están ali todas penduradas e aprendedes tamén. Eu estou seguindo o programa porque como non sei nada, copio as receitas e despois fago na casa. E así me salen. Mellor cada día. Fanny. Que? Así vas aprendendo. Sí, bueno. Ainda que despois probas momos e dis... Bueno, a ver. Bueno, a ver, veña, seguimos coa Os receita vamos do día. a deixar Veña. que pasar páxina. Esto é manteiga, non? Este é manteiga. Aquí Vale. vamos a caramelizar a torrada, non se fríe. Ah, vale. Caramelízase. Para caramelizar un pouco de manteiga, Espera, déxeme facelo. Saltou a noticia. Señoras e señores, non imos fritir a torrada, ímola caramelizar con Estefanía Colmeiro. A ver, como aquí se temos fai a iso? manteiga e o azucre. E vamos a deixar que colla a temperatura e xa veremos como colle o color. Vale, pero entón non é como o caramelo que fai normalmente Xulio, que facedes moitas veces, que é auga e azúcar. Este é manteiga e azúcar. En este caso é manteiga Vale. e azúcar. Perfecto. Porque así na propia manteiga tamén, digamos, non é fritir aí porque non é sumerxir, pero vai axudar a que caramelice. Entón por fora vai quedar torradísimo, Claro. como se fose caramelo. E por Crocante. dentro vai quedar blandiño. Sí, sí, sí. Oh! E aquí teño a crema de café que a teño arrefriando para despois acompañala. Porque esa crema, unha vez que a sacas, a crema de café que estiveches facendo, unha vez que a sacas, tela que deixar a refriar, non? Podes tomar en quente, pero bueno, está máis gustosa así Gústache templadiña, máis? sí. Vale, pois Sí, vamos sí. darlle 50 euriños á xente que está na casa. De que é a crema que fai Estefanía para acompañar as súas torradas? De café, Estás segura? segurísima. Sí. De café. Estás tan segura como que a fixeches ti? Tan segura como que a fixen Moi ben, pois Estefanía. de que é a crema que fai Estefanía para acompañar as súas torradas? De café. 664-4834-19, chamade a voltas co prato porque hai 50 euros en xogo. Estou escoitando a Xulio fritir. Bueno, fritir, non sei, bueno. está queimando, Ai, A pura ai, que se che hora. queima. É azúcar moreno, Ai, que se che queima, Xulio. Eu estou facendo, eu tampouco frito, estou caramelizando igual que ela, pero con azúcar moreno Ah, e unhas especias chinas, un conxunto de 5 especias chinas que ten un poquinho de cardamomo, de anís, de canela, que está así mesturada e vai dar un toquiño moi... un conxunto de 5 especias chinas. Sí, chamas así, conxunto de 5 especias chinas. E hai de 7 especias chinas. Ah, Non é Vale, que- vale. Claro. Mira, por este outro lado estou con uns trociños de mandarina, ajá. estou nos salteando con un poquinho de cilantro, azúcar e manteiga. tamén. Ui, eso tamén pode estar guai, eh? Claro, isto vai Sí, ser sí, a sí, miña sí. guarnición Vale, vale, para vale. esta torrada. Perfecto, gústame. Eso que lle botaches por baixo, que tiña un pouco de Un poquinho manteiga. de manteiga, azúcar e un poquinho de cilantro Que picadillo. guai. Mola, Mira mola. que color máis bonito está Sí, sí. collendo. Ponse como máis da Sí, laranxa como vivo, máis, non? como Un pouco máis vivo. Sí, sí. A mí tamén me sorprendeu. No, Non pensei que iba a quedar tan vivo. Pues mira, hasta ti aprende neste Sí, programa. home, claro. Que non aprende que Ala. non quere. Bueno, pues isto, Que guai, mira, aquí xa empeza a estar que crujientillo. guai. Claro, é que o normal, por exemplo, eu a miña tía, a miña avó, que sempre... Miña tía fai moito, a miña avó facía moitísimo, o normal era rebozales e Claro, fritiles, que a mí non? tamén me gustan moito así, eh?
Era o máis normal. Un poquinho de aceite, fariña, ovo e despois azúcar e canela por riba. Claro, botarlle así azúcar e canela. Pero neste caso non. Vamos variar un pouquiño, porque senón... Moi ben. Vai ser unha loita de caramelo. Sí. Entre un e outro. Quen caramelizará mellor? O caramelizador que mellor caramelice, o caramelizador será. Moi ben, Sí, moi ben. Sen trabarme. Sen trabarme. Sí, estás cada vez máis cerca da chapa. Dios. As túas están moi oscuras, non sei as de Estefanía si quedarán tan oscuras. Non van quedar tan oscuras porque isto ten azúcar moreno e ten chocolate. Claro, mira, as delas non, as delas parece simplemente coller un pouco de couro que é o bolo de leite, non? O pan de leite. Simplemente, dices. Simplemente. Que ten un color tostado precioso. Bueno. A ver, como que sacarlle simplemente. Sacarlle punta a todo tamén, Como que simplemente, pero mira a torrada. Iba a decir que eran moito máis bonitas que as de Xulio, pero ahora xa non cho digo. É que como ves, simplemente sona moi simple. Vale. Isto é moito máis aló. A ver, unha cousiña, supoño que no pan brioche lle pasará un pouco mesmo a Xulio, son pans máis delicados. Claro, que se desfán. Que se desfán, efectivamente. Hai que ter tino entón a hora de manexalo, non? Sí. Porque se desfai con moita facilidade. Con máis facilidade, sí. Vale, moi ben. E nada, estou enfriando un pouco a crema de café para tela a punto, efectivamente, e que non... Isto podería enfriar na neveira ou non? Sí. Sí? Sí, pero bueno, tampouco convén metela quente na neveira, Vale. Pois mira, tes aí diante xusto a resposta, porque nos está chamando Paco de Vigo. Hola, Paco, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, como estades? Como estás? Como estás, Paco? Paco! Hola, boa tarde. Paco, estás ben? Escoitasme? Escoito perfectamente, sí. Que susto me estaba dando, Estou moi ben. Vale. Oiches, estás un pouco nervioso polo que estás vendo, non? Porque isto ten todo un aspecto maravilloso. Sí. Pois mira, por 50 euriños, de que é a crema que fai Estefanía para acompañar as torradas? É de crema de caramelo. Non, Paco, non. É crema de café, Bueno, é o que hai. A vida é cheduriña, non pasa nada, Paco. Moitas grazas por chamar. Proba outro día, vale? Veña, proba outro día, un bico grande. Chao. Queres probar a miña crema de café? Bueno, sí, vale, vou na probar. Xa que eu provei o teu humus... Trae. Como que trae? Isto é unha delicia. O teu padal non está acostumado a estas cousas, non? Aquí tamén hai para probar, Cañotas, aquí tamén hai para probar. Merda, está boa, E non vai estar. Pensei que, ao mellor... Pensei que lle podía decir algo, sabes? Pero non, está moi boa, Está moi boa. Non me fixera eu. Marcho con Xulio, de verdad. A ver que me dá de probar este home. Queres probar? Mira, podes chegar a probar ahora mismo a miña torrada, se queres. A torrada? Sí, un pouquiño dela, sí. Aquí xa teño unha preparada para... Aquí vou chegar unha pouquiña para que probes. Bueno. Xulio xeneroso, Xulio xeneroso. Non tanto, Atención. Non tanto que o trozo é cativo. Xa. A ver que tal está. Mira, aquí estou facendo un chocolate. Está boísimo. Ah, que sí? Buah. Saltou a noticia. Boísimo. Saltou a noticia. Está boísima, Claro, porque é unha torrada... Moi rica. Bueno, a ver se comeza a convidar. Iba a decir que é de brioche, pero claro, brioche é a palabra prohibida. Si lle gusta o chocolate e lle gusta o brioche, a ver, isto está moi rico, Claro, Xulio? despois cas mandarinas e co chocolate que estou preparando aquí, chocolate a taza de toda a vida, Sí, isto parece para tomar o día 1 de xaneiro. Claro. Sabes? Como o chocolate do día 1, ou así. Este é un chocolate de Pascua. O de Pascua, claro. Pois mira, vamos falar co público, se che parece, a ver que nos... Xa está. A ver que nos di Fina de Cambre de todo o que está vendoxe aquí. Veña, marcholo. Moi ben. Hola, Fina, que tal, como estás? Hola a todos, a todas. Como estás, Fina? Eu, estupendamente. Sí, estás ben. Aquí esperando a ver que vai sair dai. Eu teño que dicir que tamén era dos que pensaba. Pan receso, aproveitamento, pero acabo de probar a torrada e... Estaba boa, non? Sí. E a crema de café de Fanny tamén. É que eso parece todo unha lambonada, Sí, a ver, tenche que gustar a lambetada, Porque é doce... É que me gusta a lambetada, Se che gusta... Vou non ter moi difícil. Vale ter complicado. Eu non me quería ver na túa posición ahora mismo, Pois, a ver, tes toda a presión, me está aí toda Galicia dicindo que decidirá Fina. É que iso ainda me presiona máis aí. Eu creo que despois vai ser un problema, porque che van ir a casa, como non escollas ben, Dios mío. Eu non che quero meter máis presión, pero tranquila, tranquila, nós estamos contigo.
Menos mal. Estamos contigo. Menos mal que estás ti ali ao meu lado, Sí, Porque... sí. Tranquila, que eles a ti non se van botar. Vamos a dar un aplauso a Fina de Cambre que está connosco na Voltas co Prato. Vamos para lá. Vamos para lá. A ver, Xulio, como estás en plata? ¡Hala, qué bonito! Mira, xa teño aí a torrada. Qué bonito. Estás poñendo todas as partes da mandarina como se fose un arco da vella, como se estivese así colocado, non? Moi Son bonito. cuarteiróns. Cuarteiróns? Cuarteiróns de mandarina. No, estou poñendo así porque me parecía que quedaba mellor. Pero che parece mal, movo. No, están bonitos. Todo che Están parece preciosos. mal. Ahora vamos a botar un poquinho de chocolate Todo lle por parece aí. mal, está tentador, suculento como a ti. Entendes? Gracias. Por 50 euros, vamos alá, pregunta de concurso. Que froita acompaña as torradas de Xulio? Que son? Mandarina, cuarteiróns de mandarina. Cuarteiróns de mandarina. Cuarteiróns. Hai Son que- cada un dos cachiños da Hai mandarina. que decir cuarteirón. Cuarteiróns de mandarina. Cuarteiróns de mandarina. Que froita acompaña as torradas de Xulio? 664 48 3419. Cuarteiróns de mandarina. Chamade porque hai 50 euros en xogo, xa non nos demos antes e séntenos moi mal, é verdad? Non Ahora, dalos. Pasámonos eso é. mal cando non se dá. Sí, a verdade que sí, dá rabia. Porque xa que están aí os cartos, mira que chulada. Que cousa máis rica, jugosiña. Está moi ben, fixádevos. Ah, que sí. Fixádevos. Espera, vamos a quitar aí. Vamos a dar un aplauso ao sempre creativo, a veces incluso boa persoa, Xulio Mato! Veña, vamos a ver Estefanía. Hola, Estefanía Colmeiro, que ben, A crema de café que xa probaches, Sí. e ahora falta che probar a torrada. Créeme que vou probar, E diño un Sí, toque sí. de albahaca. Sí. Sí. Vamos a dar tamén un fortísimo aplauso a nosa queridísima Estefanía Colmeiro. Un aplauso para ela. E vamos pedirlle a Fina que veña con nós. Fina, levántate, camiña, que tens que probar. Veña, vamos por aquí, Fina. Un aplauso para ela, xa que estamos de aplausos. Veña, outro máis. Pase, por favor. Colóquese aquí, Fina de Cambre. Madriña, sí, E cando sí. queiras, podes probar as torradas de Semana Santa. Sen presa, pero sen pausa. Vas probando as dúas. Torradas alternativas de Semana Santa. Fixo Xulio con pan brioche e a nosa queridísima Estefanía con pan de leite. Vamos alá, que hai 50 euros en xogo. Creo que vamos a Barreiros. Sonia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Muy ben. Estás ben? Que tal tempo tedes por aí por Barreiros? Pois moi soleado, a verdad, Ves, aquí tamén, además en Barreiros estáse ben, e cando fai bo tempo dá gusto, as playas son moi bonitas, estáse ben. Por eso. Veña, por 50 euros, Sonia, que froita acompaña as torradas de Xulio? Pois cuarteiróns de mandarina. 50 euros que marchan para Barreiros. Moi ben, moi ben. Sonia, ti eres larpeira ou non? Sí, bastante. Pois hoxe tes dúas receitas, que che vai facer caer a baba, Pois sí. Está bastante indecisa a cousa. Bueno, tes algunha que escollerías ou non? Pois decantaríame, bueno, polas dúas, pero máis a de Xulio. Ui, a de Xulio. Pois xa sabes o que tes que facer, Vir un día aquí ao programa e probas, vale? Calquer día. Veña, un bico grande. Chao, chao. Igualmente. Chao, chao. Pois chegou o gran momento de Fina de Cambre. Cambridge. Fina de Cambridge. Cambridge. Que ten que decidir quen gañou a voltas co prato. Si a torrada de Xulio con chocolate ou a torrada de Estefanía con leite e nata. E café. Entre outras cousas, e crema de café. Vamos alá, Fina de Cambre. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Tan as dúas boas, Xa. Moi Moi boas, ricas. moi boas. Xulio. Xulio! Pato, dame o chiculate, o chiculateiro. Conquistaxesme por Pois bueno, chocolate. ao final gañou Xulio, non houve sorpresa. Gracias, Sí. Houve sorpresa, Pasáchelo ben? Vamos, fenomenal. Pois nos encantados de que estiveras aquí. Vémonos na Moitas próxima. gracias, moitas Veña. gracias. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa hora galega. Vémonos a semana que ven, o luns, no Voltas co Prato. Chao. Pero- Quedamos aquí cas torradas, comen. Comen.